Patricia Rodríguez Mariño é a nosa candidata ao Parlamento Galego. Gracias. Perdón, Patricia. Ben, o señor Feijóo ven de recoñecer que mentiu no debate do mércores pasado. Pero eu teño que decirles máis. O señor Feijóo está ocultando de xeito sistemático a situación real deste país. Por que non dixo que a nivel económico a renda per cápita da Galiza é a máis baixa do Estado español? Porque non dixo que o desemprego na Galiza incrementouse de xeito alarmante, aumentando en 170.000 parados máis. Diga que grazas á súa política de recortes, a igualdade, benestar, a educación, a sanidade, xa non son nin de calidade nin universais. Por que non dixo vostede que grazas á súa xestión a nosa flota e industria pesqueira está despezada? Que a industria naval está en proceso de desmantelamento sistemático, que o sector agrogandeiro está abocado a desaparecer. Dígalle vostede aos galegos e galegas por que teñen que pagar a mesma factura de luz que os madrileños cando estes non producen nin un só kilovatio de enerxía. O goberno do Partido Popular recurtou, privatizou, desmantelou os servizos públicos básicos. Xa temos, gracias a eles, menos profesores e máis alumnados por aula, menos profesionais sanitarios e máis listas de espera. Gracias ao Partido Popular xa temos máis dependentes en prestacións. Temos que recordarlle que Galiza é como é, basicamente pola súa lingua e a súa cultura. Son os elementos que máis nos definen, como pobo e como nación. Que se desaparecen por non protexelos e coidalos, desaparecen nosa dignidade como pobo. Pois o goberno do PP foi quen de perpetrar as maiores agresións ao noso idioma e a nosa cultura. E iso dende o Bloque Nacionalista Galego non lle vamos a consentir, señor Feijóo. Esta sí é a realidade do noso país, a realidade que o señor Feijóo oculta de xeito sistemático. Dende o Bloque Nacionalista Galego ofrecemos políticas alternativas. E por qué? Porque o BNG apoia os sectores productivos da Galiza, porque Galiza é un país moi rico, e eles sábeno. O BNG demanda unha reforma fiscal onde ten que pagar o que máis ten. O BNG persegue o fraude fiscal que cometen estas grandes empresas que financian as súas campañas, señor Feijóo. Porque vostede sabe, como a nós, que esas grandes empresas invaden cerca de 42.000 millóns de euros. E sabe que só corrixindo ese fraude fiscal non serían necesarios recortes de ningún tipo. O BNG defende un autogoberno para Galiza, para que nos poidamos decidir nos asuntos que nos afectan. O BNG segue demandando unha banca pública galega para os aforros dos galegos e as galegas. Porque o cidadán, señor Feijóo, non temos por que pagar os excesos da banca, porque a educación e a sanidade son a mellor inversión para un país, e porque se elixe a un novo goberno é para que solucione os problemas e non para queixarse constantemente dos gobernos anteriores. Sexa valente, señor Feijóo, por unha vez na súa vida. Pida a supresión do Senado, que ten un custe de 60 millóns de euros ao ano, e é completamente inoperante, sabe de lo ben. Pida vostede, señor Feijóo, a supresión do gasto militar, que acaba de recibir unha partida orzamentaria de 1.728 millóns de euros, que aí é pouco. Pida vostede a supresión das deputacións, que teñen un custe de máis de 600 millóns de euros ao ano. Pida que rematen os privilexios da Iglesia Católica, que paguen os impostos como os demais. Pida que se suprima a monarquía. Suprima vostede a monarquía. Estas medidas non van no seu programa electoral, nin no seu, nin no do Partido Socialista, que todo hai que decilo. Vostede, señor Feijóo, é un indigno e non se merece este país. O 21 de outubro vamos a demostrarlle que hai outra forma de facer política e vamos a recordarlle que non todos somos iguais, señor Feijóo. Prego a máxima participación nestas eleccións, xa que as previsións en canto á abstención son bastante altas e eles saben que con 21 de cada 100 votantes galegos e galegas poden revalidar a súa maioría absoluta.
O 21 de outubro decidimos se nos merecemos un goberno que goberne para unha determinada clase social ou queremos un goberno para a maioría social. Necesitamos o vos apoio para pôr en práctica as políticas alternativas que as temos, porque hai alternativa. Temos que votalos o día 21. Moito ánimo e adiante co BNG.